crecemento e sostible xa son palabras que non poden ir xuntas. Cando, pois eso, cando estamos vivindo nun momento en que se está dicindo xa que, aínda que hoxe, parásemos en seco cas emisións de CO2 que son responsables do quentamento global, do cambio climático, pois xa non poderíamos frenar esas consecuencias, non, dese quentamento global ou dese cambio climático, pois é que xa non se pode dar un crecemento sustentable. As accións que vimos desenvolvendo hasta hoxe xa teñen consecuencias, xa van ter consecuencias, aínda que as parásemos en seco. Xa van ter consecuencias para os nosos fillos, incluso, non? Entón, xa non é posible ese crecemento sostible, non? Ese crecemento que se di en equilibrio. A sustentabilidade relacionase co equilibrio dunha especie e o medio no que se desenvolve.